Falamos do novo libro de Rafael Lema, Camiño dos Faros, Leyendas de la Costa da Morte. Rafael, cal é o objetivo deste novo libro? Con este Camiño dos Faros o que intentei foi facer un recopilatorio, un inventario das lendas do universo mítico da Costa da Morte. Para ter un fío condutor, pois fixen o Camiño dos Faros, un camiño non só feito a nivel senderístico, recorrendo esas 8 etapas que van entre Malpica e Fisterra, sino apuntando todas as singularidades desde o punto de vista de mitos e lendas que nos podemos encontrar facendo ese camiño. É un apéndice máis para o camiñante, porque así, ademais do patrimonio natural que se encontra no camiño, do patrimonio histórico-artístico, pois tamén pode ir acompañado do universo que máis nos achega á alma popular, que son os mitos e as lendas. Son moitos contos de inverno das lareiras dos nosos avós, que conservaron a nosos avós e aboas ese vento desa milenaria Irmandade Atlántica. Son, por exemplo, os galeses e os irlandeses nas súas lendas de mortos, os bretóns nas súas baladas legendarias, pois creen que o 1 de maio, o Día de Reis ou o Día de Difuntos, que as almas do outro mundo pois que se aparecen en forma de aves, a outros que chegan en forma de oscuros pasados mariños. Nós tamén temos cousas semellantes, hai historias de almas de finados, de revenáns, de segantes, de cidades perdidas, de corrigans, de un universo que nós aquí podemos chamar mouros, encantos, mouras ou outros curiosos persoeiros que ao mellor estaban antes máis espallados pola cultura española e europea, pero hoxe que posiblemente teñan o seu último refusio na Costa da Morte. Entón eu apunto esas historias, sobre todo as variantes singulares, non só as máis coñecidas, sino aquelas que temos nós e que noutros sitios se perderon, ou ben aquelas que son semellantes, por exemplo, cando falamos de castros e falamos de tesouros ocultos, de mouras, de túneles, pois aquí sempre hai variantes locais, que son as que eu incorporo. Por iso que a través do camiño podemos encontrarnos uns cuantos dólmenes, uns cuantos castros, onde hai unha serie de lendas que son moi semellantes a outras que se contan noutras partes de Europa e de Galicia, pero eu apunto só as variantes locais, singulares e distintas. E así pois temos un inventario bastante completo, que é un achegamento a este mundo, porque aquí non intento explicar de onde veñen o seu orixe, senón simplemente facer un achegamento ao que nos podemos encontrar desde o tipo desde o punto de vista da etnografía, do mito, da lenda, facendo o Camiño dos Faros. Foron evolucionando e manténdose todas as lendas do xeito por igual, ou houbo na memoria colectiva como unha especie de selección natural e unhas quedaron con máis forza que outras? Aquí nós temos unha sorte que en Galicia, algo que non en Europa, incluso en España se perdeu, conservamos unha xeración mítica que sigue creendo e fabricando mitos deste tipo. Cree nas mouras, nos encantos, nas aparicións. A min contarame fai pouco unha historia da Santa Compaña que se lle apareceu a uns mozos que iban uns 600 a mocear, Eso estamos falando dos anos 70. Estas cousas, claro, non quedan no resto de Galicia. Entón, nós contamos cunha xeración a dos nosos avós que nos contaron estas cousas e eles creían esas cousas. E ainda temos moita xente maior en Galicia que nos sigue contando estas cousas e incluso que se siguen reinventando. Hai lugares onde hubo aparicións que siga habendo aparicións. E iso é algo que para valorar. Entonces, vemos que é algo vivo, é un viaxe entre cantís, entre memoria de naufraxios, pero onde imos descubrir estes misterios dun territorio especial, onde perviven con visencia tantos mitos que mortos noutras partes, pero aquí siguen vivos. Nós seguimos convivindo cos mortos, sobre todo en certas épocas do ano. Os cemiterios estaban no medio dos povos, imos coñecer seres incríveis como a ave da chuvia, a raposa da mordaza, os balugos, as mouras, os encantos, gigantes, algún mouro terrible como o san ou a mirta, outras as máis coñecidas do universo literario, recreadas en algúns contos como
a Serpa, o Orcabella, a Buserana, ou incluso Wagner, non? Que é o monstro máis o Wagner dos Montes de Umbría, que é o máis internacional dos nosos monstros, pero tamén teremos algúns que son iguales que outros mitos que aparecen noutras partes de Europa, e incluso algúns que por medio dos irlandeses chegaron á novela de Estados Unidos e foron universalmente famosos, como Bigfoot ou Rip Van Winkle, que esas historias tamén as temos aquí. Nós temos os nosos peculiares, Rip Van Winkle, home lobo, vampiro, temos aquí tamén aldeas malditas, atlánticas sumersidas, aldeas asolagadas. E logo, pois, por exemplo, pois, imos saber neste libro quen enseñou o seu arte ás palilleiras, quen enseñou os oleiros o seu arte, según a lenda, onde está o castelo de Irás e non volverás, aquí hai un, porque hai unha hora máis de luz cando se pon o sol, pois aquí hai unha lenda que explica ese gran misterio universal, ou porque se arrastran as serpes, pois aquí tamén unha lenda de Sabadelle onde fala de por que se arrastran as serpes, esa condena que hubo cara as serpes. Por iso que é unha benvida a un camiño de lendas, que é o camiño dos faros, o camiño que dá dos cantís da Costa da Morte, non é máis que este camiño unha forma de introducirnos neste gran tesouro etnográfico, este gran patrimonio inmaterial que é o mundo das lendas e dos mitos. Nestas épocas onde todo se reduce a veces a un Instagram, a un mensaxe de Twitter, a textos cortos, esta oferta falamos dun libro económico e tamén un libro onde se concentra todo moito, non? Bastante fácil de ler e ameno. Sí, hai que entender que o libro, a división é en etapas, son as etapas do Camiño dos Faros, que se poden facer nun día cada unha, nunha semana ou en 8 días toda a ruta. Como é unha ruta que non se regala nada cando se fai, nin se dan indulgencias plenarias, sino que cada unha fai ao seu aire, incluso pode vir de norte a sur ou de sur a norte. Eu creo que é un acompañante ideal para o que, primeiro, para o que xa un trasno, como é o meu caso, non? Voluntario destas primeiras etapas do camiño, ou o novo iniciado, o que queira vir a Costa da Morte, que queira coñecer o camiño dos faros ou ben a Costa da Morte en sí, pois é un apoio para introducirnos na alma das xentes da Costa da Morte, non? Na alma máis popular, nas ideas máis ancestrais da Costa da Morte, que é unha forma de chegarnos a esencia da Costa da Morte, non? Porque sin entender isto non podemos entender a historia ou o presente. Foi moi complicado condensar ese libro, elegir esas historias escollidas? Hai que facer un traballo de sincreción, de escolla, porque vas incorporando aquelas historias locais, sobre todo as máis singulares, as que son máis curiosas e que non hai noutros lugares, ou que aquí hai variantes que se deben poñer e incluso que corren o peligro de perderse, porque cando morran os que a xente que nos transmitiu esas historias, algúns deles xa morreron, algúns dos que a min máis transmitiron, pois se desaparecen esas historias, non? Ou se contan dunha forma distinta. Entón, o que intento é, primeiro, contalo dunha forma popular e tal como chegaron, sin darlle rebuscamentos, sin intentar o historicismo de pensar que isto, a ver como lle damos unha volta para que parezca real. Non ten que parecer real, a lenda non é historia, non é unha crónica de algo que pasou, é outra cousa, apunta a outra base. Hai que intentar buscar esa forma de contalo a antiga usanza, como non la transmitiron os maiores, e logo tamén facer un inventario para que non se perda, para que moitas desas historias non se perda, porque algunhas son historias de aldeas, incluso que desde que eu empecé a recopilalas, ou se xa desapareceron, xa non hai xente. Cando eu fun a elas, pois ainda vivía xente. Por iso que hai moitas cousas máis que se poden apuntar, pero este libro, como ten é un tipo de guías que teñen unha singularidade a nivel de estructura, de páxinas, pois hai que adaptalos ás páxinas. Entonces eu que tratei de facer é un inventario do máis singular, sin entrar moito de onde veñen, en facer traballos de outro tipo, non? É un traballo de divulgación popular que intenta incorporar o máis posible
adaptando ás páxinas e aos itinerarios, ás etapas que eu marquei como fonte e como fío do libro. Sen dúbida tamén unha ferramenta útil para xentes que, como ti dicías, que queiran coñecer un pouco máis a Costa da Morte e non coñezan nada, ou as persoas que queiran, por exemplo, facer o Camiño dos Faros, non? Rodeando un pouco desta espiritualidade, destas tradicións e lendas. Sempre hai traballos concretos, locais, non, que apuntan estas historias, pequenas historias, incluso traballos escolares. Entonces aquí o que se fai é un resumen dunha mitoloxía comarcal nun libro, non? É un resumen dun camiñante que chega aquí por vez primeira e o que se vai encontrando no camiño. Por iso ten un aspecto divulgador, popular, e non é o traballo que ao mellor fan outros investigadores a nivel de profundizar nunha lenda, en dúas lendas, ou ben de coller varias lendas e facer con elas un conto, un relato literario. Aquí non se intenta iso. Aquí o que se intenta, primeiro, facer un camiño que descubra a Costa da Morte máis ancestral, unido a ese descubrimento da natureza, da historia da Costa da Morte, sobre todo facer un inventario de lendas e de mitos, non? Que aporta unha nova dimensión ao camiñante, revaloriza o camiño e intenta que o camiñante entre a esencia e a alma da Costa da Morte a través do máis íntimo e do mellor que ten a Costa da Morte, que é a alma dos nosos ancestros, non? O legado dos nosos maiores. Camiño dos Faros, leyendas de la Costa da Morte, xa se poden encontrar, xa está en circulación e en distribución, non? Sí, xa están nas librerías da comarca e do resto de Galicia, ten unha distribución nacional e incluso hai unha página en internet, caminofaros.guiaburros, onde se pode comprar, por iso que ten un acceso bastante doado. Rafael Lema, moitas gracias. Ata sempre.